Iniciamos funcionarios de data 9 de setembro de 2020. Os siguientes puntos de orden de convocatoria. Punto número 1, aprobación da acta da sesión anterior, de datas 15 de xullo de 2021, 15 de xullo de 2021 e 12 de agosto de 2021. Algún tema con respecto á aprobación das actas? No, hai unhas omisións, pero, bueno, tampouco se vai transcribir todo o cara de... Vale, estamos punto número 2, expediente número 825/2021, planificación e ordenación de persoal. Ben, este expediente derivase do proceso de estabilización de emprego. Cando se negociou o proceso cos sindicatos, acordouse que se funcionarían aqueles postos que así o solicitara as persoas que actualmente ocupan os postos como persoal laboral. Solicitaron a orientadora laboral, o técnico de emprego, as psicólogas de servicios sociais, e do CIN e directora do CIN. Ademais, hai que ter en conta que polas características e tarefas que se desenvolven en ditos postos deben estar reservados ao persoal funcionario, igual que xa se fixo co posto de traballadora social e cos postos de auxiliares administrativos. Esta reconversión supón un pequeno incremento de retribucións debido a que hai que adaptalas ao establecido nos orzamentos xerais do Estado para os postos dos grupos A1 e A2. Pero estamos convencidos que se debe facer así porque o piden os interesados e porque son postos que deben de ser desempeñados por funcionarios. Isabel, ten a palabra. Bueno, eu seguramente, moitas veces, nas miñas decisións non son políticamente correctas, pero procuro sempre intentar votar con sentido común. E seguindo a liña de cando se trouxo outra modificación de plantilla, creo que devo ser coherente co meu... En primeiro lugar, aclarar que a funcionalización destes postos, o capítulo 1, que é gastos de personal, que supón máis da mitad do presuposto deste Concello, e vostede acaba de dicir hai un momentillo no anterior pleno que estamos necesitados de ingresos, con esta funcionalización destes traballadores como funcionarios incrementaríase nunha cantidade bastante elevada. De todas formas, estamos a falar de postos de traballo. Sempre falamos de postos, non traballadores, e agora acaba de darme usted a clave para continuar o argumento que eu sabía que eu iba a ir por ese lado. Estamos falando de postos de traballo subvencionados polas distintas administracións públicas. E estes postos de traballo estamos prestando servicios aos distintos concellos de Mañón, Cerdido e Cariño. Entonces, hombre, que quere que lle diga? Porque nos fai funcionar o Xunta de Galicia. Pero de todas formas, por outro lado, recordemos que todas estas plazas están en procedimentos judiciales. Como estaban hai outras ordenación de personal que trouxo. E, como sempre estamos a falar de postos de traballo e non de traballadores, pero vostede dixo que así solicitaran os traballadores, señor Muras, os outros traballadores tamén lle solicitaron a paralización da oferta pública hasta que saliera o decreto, e así consta nas mesas de ata de negociación hasta que saliera o decreto estatal. E fixo caso omiso, unha vez máis, o tempo dame razón, e con vostede está dando moi continuamente, ten un trato de favoritismo con referente a uns traballadores e outros non. Se lle dixen na cuestión de contratación dos abogados, nos que a uns contrataba un despacho, a outros contrataba outro despacho indo ao contencioso sin ser necesario, e que o Concello de Ortigueira estaba gastando unha importante cantidade de cartos tendo gratis a defensa xurídica a través da Diputación. E usted céntrase, porque agora lle dicen uns traballadores, se lle venen demandando outros traballadores que se paraliza hasta o decreto, pero usted, que é unha decisión, e volvo a repetir, política, que aí é onde se ve e onde hai que mollarse, señor Muras, unha decisión política, igual que outros concellos que están na mesma situación e outros ayuntamientos están esperando a que saian
o decreto a nivel estatal, vostede non fai caso disso. Pero neste caso, como non lo piden os traballadores, entón en que quedamos? Son puestos de traballo, os traballadores agora sí, despois os traballadores non. Bueno, mire, a mí ocurreseme, usted tardou desde o 31 de 12 de 2016 en convocar a plaza de educadora familiar. Levamos 6 meses sin arquitecto. Vai-me dicir que está niso. Pero desde que vostedes teñan uso, sabendo a súa forma de traballar, podenos dar tranquilamente un ano. Con necesaria que é un arquitecto. De todas formas, estes postos están cobertos. E claro, o sea, vai pagar o Concello de Ortigueira, vai pagar un servicio a Mañón, Cerdido e Cariño. Mañón, que aunque sea do PP, parece ser que está gobernado con personas inteligentes, claro, aparte de prestarlle ese servicio, por encima, a basura do punto limpio, pois sacámola de Mañón e levámola para o punto limpio de aquí de Ortigueira. E de que nos beneficiamos? Quere centrarse no punto? No punto me estou centrando. No punto me estou centrando que estes profesionales están prestando servicios aos distintos concellos. Entonces, se estamos recibindo unha subvención para eses postos, porque nos temos que facer cargo ao Concello de Ortigueira destes traballadores. Bueno, pois que funcione, que faiga a Xunta a súa aportación. Non lle parece? Usted contemplou-no. E, de feito, cando me di que foi porque o pediron os traballadores, sí, señor Meures, pero que os outros traballadores tamén lle pediron a paralización. E así consta nas actas da mesa de negociación. Mira, vou recomendar un libro para ler, Estatuto de Traballadores, que seguro que nunca o leu, porque seguro que nunca se tuvo que enfrentar e defender os seus intereses. Non teño máis nada que dicir. Gracias, señor alcalde. Bueno, en canto ao tema da modificación destas prazas, que, bueno, pasarán a ter consideración de persoal funcionario, despois de falar con algunhas das persoas, non con todas, pero sí con algunhas das persoas que a día de hoxe ocupa esta praza e que terán que presentarse á convocatoria, pois decir que vamos a votar favorablemente neste punto, xa que, bueno, eles mesmos nos pediron que así o fixéramos. En canto a todo o que se está falando das convocatorias de prazas neste Concello, bueno, tamén me gustaría decir varias cousas. Primeiro, que me dá moita pena ver como todo vale para enredar, para enfrontar, para mentir, para difamar, e, dende logo, para intentar sacar un rédito político a un problema que teñen certos traballadores deste Concello. É verdade que teñen un problema, pero este problema non é que se convoquen as prazas, tal e como o PP e centristas queren dar a entender continuamente. Os mesmos traballadores, na nota de prensa que sacaron aos medios de comunicación, decían, vou ler literalmente, que son plenamente conscientes da necesidade de facer estes procesos, xa que a lei así o obriga con o objetivo de reducir a porcentaxe de traballadores laborais do Concello de Ortigueira. Xa deixo de ler literalmente. É dicir, o problema non é a convocatoria, senón como se levan a cabo os procesos. De igual forma que cando presentamos aquí unha moción en defensa das traballadoras do consorcio, falábamos dun problema de proceso, non de convocatoria. Pero está claro que, bueno, para o PP non é o mismo as traballadoras do Concello que as traballadoras do consorcio. Eu lembro ao señor Calvín que lles decía daquela, nesa moción que presentamos, lles decía a esas traballadoras do consorcio que se tiñan que presentar as probas para poder sacar a praza. Non lle veía daquela ningún problema nin á convocatoria nin ao proceso, a pesar de que, como advertimos daquela, as prazas do consorcio se sacaban como oposición libre e non como concurso de oposición, como debería corresponder a unhas prazas que se pretende estabilizar. Pero claro, as traballadoras do consorcio teñen a mala sorte de que dependen da Xunta de Galicia que goberna o PP, mentres que as do Concello pois dependen do Partido Socialista. Para as traballadoras, esas traballadoras do consorcio, pois non houbo máis manifestacións en redes sociais por parte dos partidos políticos máis que a nosa. Nin o PP, nin tampouco a señora Rego se manifestaron daquela, nin puxeron lazos negros, nin lle botaron culpas a ninguén. A pesar de que todas son traballadoras veciñas deste Concello, pois como sempre para o PP a prioridade non son os veciños, senón os intereses políticos. Xa lle pasou hai pouco, no pleno pasado, cos gandeiros deste Concello votando en contra de axudalos frente aos danos do lobo porque preferiu defender o seu partido antes que os seus vecinos. E o que nos pedíamos antes e pedimos agora para a xente do Concello e para a xente do consorcio é que nestes procesos se mostre certa sensibilidade coa xente que leva desenrolando eses postos de traballo durante anos.
Eu lle pido ao señor alcalde, xa non como responsable de personal, sino como alcalde, que debería terse reunido, ainda está a tempo de reunirse con esta xente e escoitala, porque creo que é o mínimo que se lles pode ofrecer. Isto, ao final, o Concello non é unha empresa que teña 1000 traballadores, onde a relación teña que ser a través dos representantes sindicais. Nestas prazas, deixando aparte as traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar, coas que sí que se chegou a un acordo para a súa convocatoria, as persoas que están mostrando a súa desconformidade, a súa preocupación pola forma na que se están facendo os procesos para a convocatoria das súas prazas, merecen, alo menos, en que só sexa polo tempo que levan traballado e desarrollado o seu traballo neste Concello, merecen alo menos esa reunión personal con vostede para que sexan escoitadas as demandas e as reclamacións que teñen. Eu lles quero dicir ao señor Calviño e á señora Rego que facer unha guerra de todo, de absolutamente todo o que se fai neste Concello, non axuda a nadie. Aproveitarse da situación dos traballadores para os enfrentamentos políticos non só non axuda aos traballadores, sino que directamente os perxudica. Pero, bueno, todo eso vostedes xa o saben, pouco lles importa conseguir un proceso máis xusto para os traballadores ou darlles algunha solución que os axude, porque o único que lles interesa é o enfrontamento e non a solución. E iso, eu non sei se para vostedes será unha boa estrategia política, pero o que teño claro é que para os veciños e para os traballadores e para a xente afectada, dende logo, é o peor que poden facer. Con isto non. Gracias. Muchas gracias, señor alcalde. Señora Franco, está vostede, sigue, non sei por qué, obsesionada co Partido Popular. Mala sorte porque goberna o PP. Non sei que facía vostede naquelas épocas que eu me dou conta de por que non está no PP. Teño bastante claro. Nosotros non facemos guerra de todo nin de nada. Nosotros defendemos e solamente temos unha palabra, non 4. Ustedes es ahora sí, mañana non, pasado pode ser, a ver si pasa. Por eso estaba usted en Ciudadanos, que tamén é un partido moi parecido. Tamén dice sí, ahora non, ahora tal, e está desapareciendo. Mire usted, y cuando las barbas del vecino, acuérdese del tema. Bien. No le voy a decir nada más, porque no tiene nada más que decir. Se dice y se explica solo. Señores trabajadores, nosotros en aquel momento, en aquella votación, votamos no. Votamos no porque non o víamos xusto e por eso votábamos non. E yo explicamos aos traballadores e tamén aos de consorcio. Por eso eu manteño reunións cos traballadores do consorcio de Río Figueiredo. Por eso o pago. Sabe por que o pago? Porque defendo os seus intereses. Igual que aquí. O que non vou a cambiar é de intención de voto porque, como dixo a señora Rego, se beneficia a unos a outros non. Hoy por la tarde sí, hoy por la mañana non. Eso non o vai facer o Partido Popular. Vostedes sí, porque a vostede lle vale calquera cosa, pero a nosotros non. Por lo tanto, o que non vamos a permitir, señor alcalde, é que se xogue cas familias das persoas. Os traballadores teñen familias, viven en Ortigueira, están desempeñando o seu posto de traballo desde fai moito tempo, moitos deles, moitos anos. E o máis importante, señor alcalde, está a punto de salir en menos de un mes o decreto do seu partido, o Partido Socialista, co apoio de outros membros tamén dese goberno. A punto de salir. Que dice o sentido común? Hombre, se vai salir o decreto que vai a regular todos estes asuntos e o vai a legislar o Partido Socialista, o que dice o sentido común é esperar a que saia e a partir de aí tomar as medidas que ese real decreto apunta. É o máis lógico, é o máis coherente e é o máis normal. Todo o que se diga a partir de aí, pues como antes, pues non huele bien. O sea, acaba de decir a señora Rego. Hombre, a unos les mete un abogado y va contra ellos, a otros no. A otros le saca la plaza, a otros no. A unos le quita el temario, a los otros no. A los otros le pone 4 preguntas, a los otros 5. Es que esto es la casa de toque mejor. Y esto tiene que ser serio. Usted me dice siempre, la institución hay que respetarla. Respétela. Y lo primero que tiene que respetar es la gente que trabaja en la institución. Los trabajadores y las trabajadoras. Y denles seguridad. Y denles seguridad. Y la seguridad se da sabiendo a qué atenerse. Cómo van a ser las pruebas selectivas. De qué temario se va a costar. ¿Qué se va a pedir? Y eso es lo que tiene que hacer.
e espere a que salga a lei, que falta un mes, ni un mes, en nada, e espere a ver que le dicen sus compañeros. Porque pense vostede que ahora vostede saca todo isto e dice o Real Decreto que todo o que está facendo vostede todo é mal. Que facemos? Que fixemos aquí? Pois nada. Fixemos un ridículo espantoso. Non sería o primeiro. Por tanto, o que temos que pensar é que hai que utilizar o sentido común. Eu llo digo sempre. E aparte somos eu. Non me diga que o PP. Non, somos eu. Están en Madrid como antes. ¿Vale? Se van a sacar isto, e isto, oye, os nosos traballadores se poden apoiar, pois genial para todos. Certezas, seguridades. Hai familias, hai nenos, hai xente que vive en Ortigueira, casi todos eles. Por tanto, señor alcalde, un pouquiño de sensibilidade e de algo moi importante que ten que ter calquer dignatario. Xustiza. Moitas gracias. E ben, precisamente eso, xusticia. Xusticia é o que pido eu, é o que se está facendo aquí con todo o proceso. Non é un punto que nos piden unha serie de traballadores e con o seu proceso selectivo, en lugar de quedar como personal laboral fixo, pois quedar como funcionario, deuselles nas mesas de negociación, deuselles a escoller esta opción, e, bueno, estas persoas pois decidiron que prefieren que a súa plaza que saia como funcionario, non? E nosotros, pois, si o aceptamos. Aquí falouse nas mesas de negociación, señora Franco, que son os representantes dos traballadores, con todos os sindicatos, entende moi ben a súa postura. Vostede nese momento era concelleiro de emprego, cando entrou moita xente a traballar neste concello. Eu non estou en contra de ningún traballador, para nada, para mí son todos os traballadores iguales, pero para traballar na administración, a lei di, en calquera administración, di que hai que pasar un procedimento selectivo de oposición, con méritos ou sin méritos. E o xusto é iso. O xusto pola miña parte, ante todos os veciños e veciñas que represento, é garantizar a igualdad de oportunidades entre todos. Entendo que nese momento, que entraron con contratos temporales, que se foron quedando, como sea, eu non me meto en esa situación se é regular ou é irregular, despois non se estabilizou, foron quedando aí desa forma, pero hai outra xente que non tuvo esa oportunidade. Outra xente, veciños, que están traballando en Ortigueira, fora de España, en moitos sitios do mundo, e non tiveron a oportunidade de traballar neste concello. Temos que garantizar esa igualdade de oportunidades para todos. Logo, se unha persoa quere traballar na administración e pretende traballar na administración e ser funcionario ou ser persoal laboral fixo, ten que pasar un proceso selectivo. Como calquer persona que nos presentamos ou que vos presentades ou presentades, se queréis, a calquer oposición. Iso é o xusto. Despois, por parte da negociación, eu creo que prácticamente todo o que se falou cos sindicatos se lles foi dando que era xusto. Paralizar un proceso selectivo, pois, hombre, claro que non. Eso estaría dentro ao contrario a lei. O que faría, perdón, nosotros estamos nun procedimento. Pero non intentáis engañar aos veciños. Perdone, señora Rego. É que iso non é así. Señora Rego, primeira chamada a orde. Non pasa nada, cumplo A as primeira, tres. Non se preocupe. Durante todo o pleno. A segunda, vou advertir que vai ter que e vai abandonar o pleno. Na segunda? Sí. A segunda, advirto, e a terceira, expulso. Entende? Non se preocupe. Porque a usted non molesto, Non. Bueno, pois teña educación, por favor. Pois ese é o que temos que facer aquí. Ser xustos con todo o mundo. Despois o que saia no decreto ou non saia, eso xa se verá. Non sei o que vai sair. Nosotros no Concello de Ortigueira vamos a facer isto desta forma. Xa está o decreto, falta a publicación e logo vendrá a convocatoria e os exámenes. E nada máis. Eso é o que temos que facer. Pero se tiña que haber sido feito moitos anos atrás todo isto. As denuncias. Cando unha persoa se presenta e declara persoal laboral fixo por parte do Concello, non podemos allanarnos, pero en ningún caso, porque non houve ningún caso que nosotros, por parte do Concello, non nos personáramos, porque non pode ser. No Concello non se poden regalar plazas, nin de persoal laboral fixo, nin de persoal funcionario. Ten que haber un procedimento selectivo. E falo para todos os traballadores, para todos, que habrá cento e pico, pois algúns quererán ben, outros quererán mal, e outros odiarán, non o sei, pero todos saben que eso é a lei. E
E eu estou aquí para que a lei se cumpra no Concello. Ben, nada máis, vamos a pasar a votación desta petición de traballadores. Votos a favor? Votos en contra? No. Votos en contra. Repetimos votación. Votos a favor? Votos en contra? E a favor. Bueno. E o seguinte punto é expediente número 938/2021, que é recoñecemento extrajudicial de crédito. Isto trátase dunha serie de facturas que tiveron entrada no rexistro no presente ano, pero que se corresponden con gastos realizados no 2020. A maior parte son produtos de limpieza, de protección contra o COVID, e o resto son anuncios que se publicaron no Valor Vieira. O importe total é de 13.954,92 euros. Como digo, facturas do ano pasado que os proveedores presentaron este ano ao rexistro do Concello, polo que hai que, como saben, tramitalas e aprobalas neste expediente para poder pagar. Isabel Rego, ten a palabra. Sí. Bueno, eu, se me permite, creo que hai un error no informe de intervención, porque aquí os corta e pega. Bueno, parece que me extraño, porque a intervención pode ter de problema ou un error, pero bueno, se despois pasa polo concelleiro de Facenda e despois pasa por vostede, que xa sempre me di que non está para ler informes, pero vostede mismamente que convoca o pleno, co cual terá que ler os informes. Aquí estamos falando, según un informe, de, en letra, 436.695,25, entre paréntesis, 536.000. Entendo que debe ser un error que a cantidade que se vai facer son 13.954, pero con 90 euros. A parte de todo isto que yo estou comentando, xa estou, a verdad, cansa de ter que chamar ao Concello para que despois volvan a facer ben as cousas. Así que lle podería, xa que vostedes están aquí, xa que ten o Concelleiro de Facenda, que revise os decretos, para que despois non diga que eu son mala, malísima, para que revise os decretos, porque isto, perdón, tamén un error, pero calquera, pero levamos corregindo errores e esperemos os do pos cando veñan. Bueno, eu non sería coherente outra vez máis, cando no pleno do 5 de maio dixen que unha vez que se fixeran e se aprobaran os presupostos me iba a abster a un reconocimiento extrajudicial, e máis cando hai un reparo da legalidade con efectos suspensivos. Eu non sei se os novos concelleiros lles dixeron que podía chegar a ser iso. Bueno, alá eles, non vou ser eu que llo explique. E á vista está a señora alcalde que vostede dixo. O señor alcalde no pleno 15/7/2021 dixo que descarto as insinuacións de que o orzamento teña deficiencias. Non ten deficiencias, ten lagunas. Vamos a ver, aprobamos presupuesto, reconocimiento extrajudicial e así seguido. Que casualidade, a usted parece normal que todos os que van nestes 13.000 euros sean prácticamente proveedores locales. Eu se dixe no outro pleno que os proveedores locales tamén tiñan que ser conscientes de se lles interesa vender para o Concello de Ortigueira. A vista está que non lles ten que interesar. E é normal que suban os precios porque van tardar prácticamente un ano en cobrar eses cartos. Por lo tanto, é moi lícito que suban os impostos. Te quereme dicir que aí é ben que vostede aprendeu tanto do Partido Popular. Sí. Aí notase que usted aprendeu tanto do Partido Popular nesa época de oposición, precisamente. Porque o Partido Popular tamén era unha práctica que facía, non metes a factura agora, metía un pouquiño máis adiante, que tal. E usted faino máis ou menos parecido, dicíndolle, vamos a devolver, méteme agora, que agora vou ter un reconocimiento extrajudicial e agora vamos. Usted asegúrase deso, en acta. Perdón? Asegúrase deso en acta. Non me interrumpa, por favor. Estou preguntando se se asegura en acta. Non me interrumpa, estou na miña exposición. Estou dicindo que aprendeu moito. Señora Rego, asegúrase en acta. Non lle vou contestar. Asegúrase en acta. Non lle vou contestar, señor Muras. Faiga o que teña que facer. Intente non facer outra vez. Faiga o que teña que facer. Xa lle digo, faiga o que teña que facer. Faiga o que teña que facer. Mire, sigo. Señor Muras, usted vai pasar a historia por ser o alcalde que durante o seu mandato menos presupostos fixo, máis reconocimientos extrajudiciales fixo e máis modificacións de crédito por decreto da alcaldía fixo. Iso demostra, señor Muras, unha gestión total e bárbara con referente á gestión municipal do Concello de Ortigueira.
Digo que estes proveedores locales, e expuxeno no outro reconocimento extrajudicial, que como lle explica vostede aos proveedores locales que tardan un ano, e en cambio outros, que vamos a ver e que vou citar, cobran en un mes e medio. Vai me dicir que é porque a consignación presupuestaria, que casualidade. Pero como este partido socialista, confundime, murista, perdón, gasta sin control, non hai máis que ver as últimas facturas para que vexan a política socialista que fai este partido. Mira, este grupo de goberno. Hoxe, ou antes, non sei cando foi, encontrome que, nada, vamos plantar 200 olivos nunha finca de Barbos por importe de 6.000 euros. Por certo, señor Muras, esos olivos están secando. Xa yo informe. Está dentro deste punto? Sí. O conocimiento está judicial, estou falando de facturas. Vale. Por outra banda, temos outro gasto de 2.500 euros en alquiler de sillas pos actos de cultura durante o mes de xullo. Por outro lado, temos outros, todos sin ser proveedores locales, temos outra factura de 2.500 euros nas colchonetas acuáticas, tendo un parque acuático, pero tampouco. Isto fai unha suma de 11.000 euros. Mire, con estes 11.000 euros podíamos facer en emerxencia social, unha política socialista, poderíamos empezar os baños públicos tan necesarios na zona dos acantilados de Loiba, e usted acaba de decir que estamos necesitados de ingresos. Bueno, pois moi ben, señor Muras, xa que agora empezamos a ter un diálogo con esta empresa, Enel Green Power, pois facemos unha renegociación deses convenios. E tendo estes gastos, non vamos recuperar moitos ingresos. É dicir, que con todas estas cousas, o que estamos vendo é que estamos gobernados por un grupo de goberno desastroso, que improvisa e que é tanto descontrol que non son capaces de enderezar a situación. Cando digo que é unha política desde todo menos socialista, e é certo, en donde se lleveu unha plantación de olivos, señor Muras. Pero de todas formas, ante esta situación, que este non vai ser o último reconocemento extrajudicial de crédito, e agora vai utilizar a historia demagoxa que polos centristas non se vai aprobar o reconocemento extrajudicial. Non. E os proveedores locales saben que vostede lles paga antes a outras empresas que esta mesmo. Precisamente estas dúas, e non minto, estas dúas empresas son que esta empresa que facturou os 2.500 euros e os 2.500 euros nas colchonetas, precisamente era a empresa que antes suministraba sempre as carpas pos eventos. Non insinúo, digo o que é e digo a realidade. Señor Muras, vostede, agora vexo que lle falta un concelleiro, que lle leva a faltar desde que se modificou o seu grupo de goberno. Tamén avísolle que cando se formou a Corporación Municipal, vostede alardeou que acababa de crear unha figura de comisión de portavoces, era? Pois é que a comisión de portavoces non existe desde que se foi a anterior portavoz socialista. Claro está que legalmente o Partido Socialista do Concello de Ortigueira non ten designado aínda un portavoz. Dito sea de paso. Señor Muras, exposto todo iso, non me quero xa alargar máis, porque isto cada vez vai a peor. O único que lle digo é que os veciños, vexan os plenos, sei que son uns tostos, pero, por favor, revíseno, porque isto xa non ten pa onde ir. Non teño máis ninguna pregunta. Perdón, un pouco de respeto, non? Un pouco de respeto, señor Muras. Bueno, como empresaria, como emisora e receptora de facturas ou de recibir facturas un ano despois de feito o traballo é algo moi pouco normal, por non decir que non pasa prácticamente nunca. O que sí que xa ven sendo algo habitual neste Concello é ter que aprobar facturas de traballos feitos hai moito tempo, sin retención de crédito, é dicir, sin presuposto asignado, é dicir, de forma irregular. E como sempre, pois o Goberno abusa da responsabilidade dos partidos da oposición, ou ao menos do noso partido, non sei o que van a facer os demais, que non podemos permitir que os proveedores queden sin cobrar por un traballo que eles sí que fixeron, aínda que o Goberno
o seu traballo pois non se fixera. Eu, como decía, descoñezo o que van a facer o resto de concelleiros. Nós faremos o que sempre fixemos nestes casos, que é absternos, por responsabilidade, por respeto aos proveedores, que ademais neste caso a gran maioría pois son proveedores de Ortigueira, pero dende logo as formas que teñen de xestionar o tema económico neste concello pois deixa bastante que desexar. Nada. Gracias, señor alcalde. Pues señores vecinos, esto en psicología se chama déjà vu, ya lo vivimos, pero non unha vez, non dúas, moitas. Nos decía a señora Franco e o señor Muras cando votaron a favor do presuposto que eso se acababa porque el presupuesto era una maravilla y muy bien, y los problemas se solucionaron. Seguimos trayendo reconocimiento y no se solucionó. O presuposto ten 5 ou 6 meses e isto cada vez, como estaban dicindo tanto Ana Franco como Isabel Rego, lonxe de mellorar, empeora. Pero vostede que fai, como a sempre, yo acabo de dicir a señora Ana Franco, coller rehenes. Quen é o rehén? O rehén é aquel veciño que ten 3.000 euros aí enganchados, leva o mano sin cobrar. E que te dice el vecino? Home, botan unha mao, tal, e vostede, claro, é que se o Partido Popular vota en contra é que non va a descobrar. Como se o Partido Popular tuvera a capacidade de pagar ou non. Estamos na oposición. Vostede o que fai é coller rehenes, e os rehenes son os pobres proveedores que teñen que baixar as orellas aínda ao seu pesar, en petit comité non lo dice, porque se non teñen medo a non cobrar ou cobrar cada vez máis tarde, que sería xa, me dixo a señora Rego, ser un proveedor do Concello de Ortigueira hoxe en día é un deporte de riesgo. De moito riesgo, porque o que cando emitiron a factura valía 5, seguramente hoxe vale 10. E entón xa, lonxe de ganar cartos, perderon. Pero bueno, como vostede sigue instaurado en todo isto e económicamente vostede e o seu equipo é un desastre, e nosotros como Partido Popular vamos a aceptar ese órdago de abstenernos, señora Franco. ¿Sí? Claro, verdad, le da usted a la cabeza porque es triste. Claro que es triste. Porque lo que tendríamos que hacer es votación. Pero no lo vamos a hacer por culpa de esto. Porque la gente tiene que comer. Y no estamos en momentos para no hacerlo. Por lo tanto, señor... siento vergüenza, señor alcalde. Vergüenza siempre. Y me lo puede creer. Vergüenza. Muchas gracias. Hay que tener la positiva. Bueno, vamos Un comentario, por favor. Señor alcalde, el que tiene el tema institucional como bandera. Eu aproveitan calquer punto no pleno como oposición, que es lo fano moi ben, para teatralizar un tema que en calquera administración, sea o Concello, sea a Diputación, sea a Xunta, ten reconocimiento extrajudicial de crédito. Que culpa ten o goberno deste Concello que haxa proveedores que fan traballos no ano anterior e presentan a factura no Concello este ano tal como están recollidas en registro? Por un lado, aí están todos a relación de fechas de registro cando meteron no Concello. Por suposto, nadie se lles di aquí, neste goberno, non se lles di cando teñen que meter a factura. E a xente quere vender po Concello, cada vez máis. Cada vez máis, proveedores locales nos agradecen a rapidez con que pagamos, a veces 20 días, 30 días, dependendo do gasto, ¿no? que sexa. Señora Rego pode dicir, eu non teño que parecerme ao Partido Popular, porque eu non son do Partido Popular. Eu estuve no Partido Socialista 4 anos en oposición. Vostede estuvo comigo hasta que eu dixen que non, hasta que eu dixen que non no Partido Socialista. Dentro do Partido Popular, faz inversións boas, faz inversións ao mellor que non consideramos tan boas ou regulares. No Partido Socialista, pois igual. Ao final, son cartos para os vecinos. Sempre fala de, bueno, pois non sei, de ao mellor unhas colchonetas que pedían os nenos, que poníamos no verano, que tal, e sabendo que o parque acuático nese momento non se podía abrir, fixose esas atraccións, veo moi ben para os nenos. Outro tipo de cousas e experiencias que hai que facer no Concello. Non me fala para nada de unhas camas e unhas grúas que nos acaban de entregar esta semana
para o servicio de axuda no fogar. Desas cousas non fala. Usted apúntese os tantos que crea contra o alcalde, porque o alcalde é malísimo, non? Entón, como o alcalde é malísimo, bueno, o problema sabe que? Que como lle expliquei no 2016, cando expulsei o alcalde... No, foi no 17. Bueno, o alcalde é o alcalde, pero xa debe expulsar no 16. Mire, señora Franco, E yo ya no debía ir en el 15. a xestión no Concello Económica no Concello de Ortigueira. Estou orgulloso dela. E dos datos económicos tamén, que vostede tamén tiña que estar, porque a xestión económica que nosotros pagamos durante moitos anos procede da súa época. Desa época en adiante. Sí, señora Franco, sí. Desa época en adiante. Goberno do Partido Popular. E pagamos moito esa situación, e ainda seguimos pagando. E ora, a xestión que temos é correcta. Avalámonos dunha boa profesional, que é interventora municipal, temos unha tesorera magnífica, estamos pagando cada vez a un período de plazo máis curto. Estaremos por debaixo dos 30 días en breve. Iso é xestión económica. Guste ou non lle guste. Se lles gusta ou se lles gustara a miña xestión económica ou calquer tipo de xestión que faga no Concello, votarían. Non estarían vostedes aí. Vostedes non votarían, pero queren estar vostedes aquí. No tiene todos os datos, señor. Ese é o que teñen que pensar, non? E van a estar igual. Que vou dicir, como oposición, señor Valentín, como oposición, deixeme dicir que teñen moito que mellorar. Vamos a pasar á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? En contra? Sí. Abstencións? Votan contra que cobren os proveedores? Sí. Hombre, dixo non hai 2 minutos. Só dixo no pleno de maio. E agora utilizo, e só dixen. Ben, bueno. Deixa, denota usted un nivel político alto. Sí, é que non teño nivel político, ni institucional. Siguiente punto que temos bueno, moción de urxencia. Nós temos unha moción de urxencia que é o expediente número 1128-2020, que é a aprobación da segunda fase do posto adicional 2/2021. Yo creo, non tenemos esa documentación. Non tenéis a documentación? No. Ni nadie nos avisó de que se iba a incluir. ¿Cuándo la metió usted? Pues non sei. Sí, pero nadie nos avisa. Nosotros... Pero teñen no expediente. Non lo sabemos. E teñen alerta e... No. Eu digo ellos de que vale, e ustedes deciden. De acordo ca circular da Diputación Provincial do posto adicional 2/2021, corresponde ao Concello de Ortigueira a cantidade da Diputación de 430.075,55 euros que se poden destinar a investimentos financieramente sostibles. Tal como consta na proposta da Alcaldía, solicitouse a inclusión na primeira fase dos proxectos aprobados por este Pleno para o Plan Complementario do POS 2021. Solicitáramos aglomerado en Quente en pistas en San Adrián, por valor de 73.082,04 euros. Aglomerado en Quente en pistas de Baleo e Noviso, 57.196,40. Reparación das cubertas e fachadas do Salón de Plenos do Concello, 41.914,46. Reparación das fachadas do Mercado Municipal, 45.593,33. E renovación de cubertas no Centro Social de Oviso, cambiar a Vaqueirado, 38.943,57. Todos estes proxectos, redactados polo Concello, suman un total de 256.729,80 euros. Polo que foi necesario modificar o proxecto de mellora da rede de abastecemento do núcleo urbano de Ortigueira para adaptar o seu presuposto á diferencia por un importe de 173.345,75 para o saneamento o abastecemento de agua potable do núcleo urbano de Ortigueira, para cambiar a tubería de fibrocemento por outra. Os tramos que se tiveron que sacar incluíranse noutra fase, pero polo menos poderemos acometer o cambio de tuberías na zona do colexio e demais rúas da vila, menos a da Preguiza, porque aí na Preguiza non temos os permisos de costas. O motivo da urxencia é que, ainda que solicitou no mes de xullo, o técnico redactor do proxecto que fixese o modificado proxecto mellora da rede de abastecemento do núcleo urbano de Ortigueira non entregou hasta este luns, pasando a documentación tense que presentar, pensando que a documentación se ten que presentar na Diputación antes do día 1 de outubro.
dado que son proxectos que xa foron aprobados polo Pleno, penso que se pode tratar agora de ser conveniente. Isto é o motivo de urxencia. E mandar para a Diputación o cambio este. Ese é o que é. Eu non sei se o viron, se non o viron. Outras cousas ven, non? Sí, pero vamos a ver, señor Murat, o normal sería, nunha comisión que temos un WhatsApp de portavoz, decirnos, acabase de incorporar un expediente. Iso sería o normal, se tuvera tamén vostede a nivel institucional. O sea, que non nos pode achacar a nosotros algo que vostede non practica sendo o alcalde. Igual que se descargan decretos e os publican. No, perdón, eso para decir iso, que conste mata tamén iso. Sí, no, bueno, Porque para decir iso hai que estar moi seguro de que quen o publicou. Quen o publicou? Quen o publicou. Eso o ten que decidir vostede, ten que investigar. Aquí somos 13 No se pode concejales acusar. Antes Ten que saber quen o fixo. Entón, Se sabe quen o fixo. se quere tanto, e agora ven a transparencia que ten este señor Muras, métenos a calzador un proxecto insignificante, para él, insignificante, e vostedes voten. Señor secretario, consta en acta, non? O sea, que nosotros somos os que filtramos. A chantar por uno que filtra. Diga quién es. Saben o contido, saben os proxectos que son, Non sabemos nada, eu acabo de velo agora. e saben Pero non pasa nada, que non vai influir o meu voto, que é un máster. Eu digo, vamos a proceder á votación de Vale, urxencia, perfecto. se queren voten urxencia, e se non queda sobre a mesa. É o que hai, avanzamos ou Non retrasamos, non pasa hai nada, outra cousa. avanzamos perfectamente, porque temos Non hai responsabilidade ningún problema. institucional. Bueno, votos a favor de urxencia. Progresa. Bueno, pois trátase deste punto, de facer esa modificación, de incluir eses proxectos e facer a modificación do proxecto no cambio de, bueno, todas as tuberías de fibrocemento, temos que facelo, pois, digamos que como que en dúas fases, non? E poñemos como prioridade, pois, o colexio e aí o núcleo, donde máis, digamos que donde máis consumo hai, despois seguiremos co resto. E nada máis, non sei se hai alguma cousa, Isabel, tedes alguma cousa neste tema, Ana, aquí, Sí, é un trámite, vamos. un trámite de la maneira. Vamos a ver, nosotros vimos esta documentación hoxe, eu a verdad que sí que agradecería que cando pasen estas cousas, pois se nos dá unha chamada, igual que se nos dá outras veces, porque, bueno, tamén é unha forma de facilitar ou de facilitar o traballo noso e de que as cousas saian pois máis por unanimidade ou con maior acordo, non? Desde logo, metendo cousas a última hora sin informarnos, pois a nosotros non nos dá moito pé a revisalas, a valorarlas e a saber un pouco o que temos que aprobar aquí, non? Nosotros polo que vimos así un pouco por encima, o que cambia é o proxecto no que se incluía a retirada das tuberías de fibrocemento, que no seu día pois eran 370.000 euros. Nosotros xa cando se aprobou o POS de 2021 onde se incluía este proxecto, dixemos que se podía dividir este proxecto porque era un proxecto moi grande e darlle prioridade á zona que abastece de auga potable ao CEI e cambiar esas tuberías de fibrocemento, que como sempre decimos, pois é un material que se está prohibido desde hai moito tempo polo seu contido en amianto. O único que podemos decir neste caso é que pedirlles que lle den a máxima celeridade a este proxecto. Creemos que é unha prioridade moito máis importante que ao mellor outros proxectos que xa se están adxudicando, que se están sacando a licitación. Pedimos que non se olvide, unha vez que se falla este proxecto, pois de seguir sacando estas tuberías de fibrocemento que evidentemente pois eu entendo que ao mellor no que é a distribución da auga pois non afecta moito, pero no caso da manipulación, no caso de averías e todo isto, pois a xente que manipula este tipo de tuberías pois sí que pode ter problemas de saúde. Por lo tanto, como tampouco podemos velo con moito tempo, o noso voto tamén vai ser de abstención. Ben, de acordo, moitas gracias, Valentín. Moitas gracias, señor alcalde. Pois o que lle dicía antes, isto é entrágala e vai, non o consultácheles, vosotros saberedes. Señora secretaria, a que hora, por curiosidade, a que hora lo metía?
consta de que fue ayer. ¿A qué hora? No le puedo decir la hora. Muchas gracias, señor secretario. Bueno, pues es eso. Todos estamos de acordo en lo que acaba de dicir vostede e máis aprobou, verdad? Entonces estamos todos de acordo. Pero claro, pues entenderá vostede que sin ter a documentación, como acaba de decir ahora moi ben a señora Franco, nos parece, pois, fora de toda lógica e fora de toda razón votarle a favor de algo que non leí. Porque os veciños me dirán, bueno, votades a favor sin ler as cousas. No, nosotros non podemos facer iso. E estando a favor de todo o que se votou naquele momento, vamos a votar abstención. E lle diría, señor alcalde, xa que dice sempre que ten vostede un nivel institucional, que utilice os mecanismos que ten a institución para poñerse en contacto con voceiros. E sería moi fácil. Vostede chama, oye, mira, me pasou isto, o que acaba de decir ahora, mira que fácil sería. Me pasou isto, tal, chegamos tarde, hai que metelo, tal, para que non quede aquí colgado. Non houbera problema. Nos manda a documentación, a leemos, estudiamos todo, e non pasa nada. Pero vostede, longe de facer isto, chega aquí, non, vamos meter máis. E trágala, como as facturas dos proveedores de ortigueira. Pois se non les votas, como acaba de dicir a señora Isabel Artago, ha votado usted en contra. Ahora se va a preparar. Ya. Vamos a ver, cada uno vota libremente lo que le parece. Pero bueno, non teño nada máis que dicir. Moitas gracias, señor alcalde. Onde le tiraron piedras desde el 15, del 27? A mí non me pasou nada, simplemente é un trámite, como dixen, o trámite está claro para votar o xente na votar, votar a favor, votar en contra, como queredes votar, non? Eu creo que é un tema que hai que sacarlo adiante, canto antes envía a Diputación, pois antes non responderá, iso entendémoslo todos. Si estáis atentos á plataforma ou non estades, iso xa é un problema. No es estar atento, es cumplir con los plazos. Vamos a proceder a votación. Todo o mundo ten que estar atento por outras cousas, si estáis atentos. Y usted también a los informes cuando están Votos a erróneos. favor? Votos en contra? Abstencións? E aclare lo de la filtración, por favor. Sí, era bien. Eso sí, Espera. Ben, mocións de urxencia, teñen unha moción de urxencia. No. Isabel, Ana. No, ya las presentaríamos. Resolucións dictadas por a alcaldía dentro de unha sesión ordinaria, teñen todo, non? Aquí en este punto, sí. Aquí en este punto, digo, a información non me dirixo a nadie, ni antes me dirixín a nadie. Simplemente... Espere, Manuel. De hecho, se puso en contacto con Y es nosotros. importante, si sabes quién fue, que lo diga. Vale, no. Por el bien de todos Sí, nosotros. sí. Yo Porque creo que sí. comprenderás cuando Vale. tenemos que exaltar. Vale, pero voy a hablar ahora. Pues Vale, moi ben. O que digo é que non se volva a repetir. Iso, creo que vos lo dixen a todos, estou falando. Díxenmelo a todos por teléfono, que si vos chamei a todos os portavoces, para que o transmitirades a todos os compañeiros, sean de compañeiros de corporación, meus vosos tamén, e despois a todos os equipos de goberno. Bien. Esa documentación non Digo pode tener... que a documentación do Concello é confidencial. E hai documentos que son documentos públicos que pode consultar un veciño pedindo e outros que non se poden difundir desa forma. Non é a primeira vez que pasa, a veces son documentos completos, outras veces son documentos parciales, tedes que ter esa parte de responsabilidade que non, porque é grave. Ese é un tema que non podemos facer. Logo, tedes resolucións dictadas pola alcaldía dentro de unha sesión ordinaria, tedelas todos. O acceso á documentación, tedelo todo. Pero hai cousas que poden alterar e que poden ocasionar perxuicios en temas, como sabedes en este caso, en temas legales, que non podemos facer ese tipo de tema. Logo, quedou aclarado, quedou totalmente aclarado. Eu non vou entrar en nada máis. Simplemente vos digo que non quero que se volva a repetir. No, usted está votando ya culpa a La oposición. información que no puede tener gente de los equipos, Bueno, que es Efectivamente. de los concejales. Claro. Y saber, y creo que por ahí pueden ir los tiros. vale, pues, Manuel, xa está. Que non se También volva a pueden ser repetir. sus concejales. Pero es que nos pones a todos en la diana. Claro. Bueno, Y pero somos 13, ¿no? Bueno, no no. afecte a nadie, simplemente Sí, digo, sí, non sí. quero que se volva a repetir. Claro. Xa está. También los suyos. Vale, moi ben. Creo que todo o mundo entendeu. No. Acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local dende a última sesión ordinaria. Bueno, tedes todo o conocimento dos acordos. Bueno, eu creo que non houve ninguna, non? Verás que haxe.
¿no? Estado de execución das iniciativas aprobadas polo Pleno e instancia de grupos municipais. Con respecto ás mocións presentadas no último pleno polos distintos grupos municipais, realizamos os seguintes trámites. A moción presentada polo Partido Popular relativa ao Camiño de Santiago remiteuse o certificado plenario a Vicepresidencia Primeira, Consellería de Presidencia, Xusticia e Turismo, a Axencia de Turismo de Galicia e a Sociedade Anónima de Xestión do Plan Xacobeo. A moción presentada por Primeira Ortigueira relativa ao señor Presidente da Xunta de Galicia, señor Presidente Primeiro, Conselleiro de Presidencia, Xusticia e Turismo, e os alcaldes de Ribadeo, Barreiros, Pop, Burela, Xove, Viveiro, Ovicedo, Mañón, Cariño, Cedeira, Valdoviño, Narón e Negra. Bueno, pasamos á parte de rogos e preguntas. Vou dar contestación ás preguntas que temos para este pleno. Para a concelleira Isabel Rego Martínez. Que se acordou nas reunións que mantivo o señor alcalde co xefe de marcación de costas e o presidente da Diputación referentes aos terreos das Promón. Bueno, pregúntanos tamén, bueno, en este caso, con respecto ao das Promón. Bueno, aquí o que nas reunións que tivemos tanto co presidente como con Rafael Emil, presidente de marcación, o que se acordou é que por parte do Concello, tan pronto poidamos, o que quedei con eles é redactar a modificación do plan, asumiremos nosotros, asumiremos os gastos, e presentaremos esa documentación, esperaremos a que se incorpore a arquitecta, que esperamos que se incorpore, bueno, me dicen en mediados de outubro, pero posiblemente sea hasta noviembre non se incorporado, a arquitecta interna. E a partir de ali, pois, o que vai facer, pois xa se vai poñer con este trámite e se non podemos pues, encargarlo fora para... Noviembre deste ano, non? Noviembre deste ano, sí. Van ser agora as probas selectivas. E a partir de aí, pues, tirar para adiante e a ver todo o que podemos conseguir. Eu creo que eso, o acordo, ou a decisión aquí da corporación que será unánime. Canto costa o mantenimento da depuradora espasante e máis estacións de bombeo como penso pagalo? O presuposto aproximado do mantemento da depuradora espasante está nuns 90.000 euros e para iso hai que habilitar a partida correspondente no presuposto. Pregunta tamén que a empresa adjudicataria do mantemento destas instalacións si ten adjudicado algún tipo de contrato, cal é a súa duración. O mantenimento viña facendo Viacua como adjudicataria do contrato da rehabilitación e posta en funcionamento durante o tempo contemplado en dito contrato. Dende fai un mes estás a facer por persoal do Concello, en tanto non se realizan os trámites para entregar a depuradora. Pregunta, cal foi o custo exacto da obra de mellora de accesibilidade do Salón de Plenos do Concello de Ortigueira Postplus 2019? A obra da mellora da accesibilidade do Salón de Plenos do Concello de Ortigueira adjudicouse por un importe de 65.745,31 euros. Executouse e certificouse a súa totalidade e posteriormente certificouse unha liquidación final por importe de 3.123,39 euros. Pregunta, cando se vai actualizar a páxina web? Isto xa foi contestado en varias ocasións, agora hai un servicio de prensa novo, esta mesma semana lles comentei este tema e están co tema de dominio, hosting e todo ese asunto. Cando se van como van as xestións con Telefónica para arranxar a zanxa que hai na rúa Francisco Santiago? Bueno, comunicouse a Telefónica, está a incidencia, como non contestaron por parte de Telefónica, en canto se pode vai se executar subsidiariamente ao cargo da empresa. Como está a execución de saneamento do río Valeo? Tamén o Concello presentou a solicitud de toda a documentación que require o Augas de Galicia e agora o Augas de Galicia o que ten que contratar e adjudicar a obra. Teño entendido que nos orzamentos da Comunidade Autónoma xa respondín que está consignada esta partida, tan pronto é como o Concello. Tan pronto a liciten, pois despois a contratan e a executan. A documentación e todo por parte do Concello xa o teñen. Como van a percibir as subvencións aos deportistas? Tamén foi contestada esta pregunta, unha vez que se teña o informe favorable por parte de intervención da documentación presentada polos interesados, reciben as subvencións. Cando se vai a reparar o parque infantil do escolar de Loiva? Bueno, estáse facendo non só para Loiva, senón para todos os parques, un estudio das necesidades de todos os parques infantiles. Hai algunhas que vai
haber que incluílas nunha subvención, outras son cousas menores, bueno, outras podemos facer nosotros, pero bueno, os parques infantiles neste ano seguinte vamos a dar unha volta porque queremos reformalos, modificalos e o mellor facer algo máis. E son obras que xa están dende aí bastante tempo feitas e requiren intervención. En que estado se atopa o desconsorcio dos montes de utilidade pública e comunais? Tamén foi resposta a esta pregunta nos anteriores. Saltóuseme unha, señor Muras. Non a teño aquí. Xa podía repetir despois. E en nos anteriores xa se contestou isto e de momento pois non lle teño ninguna novedade máis ao respecto. Que actuacións vai adoptar o Concello frente á posible ocupación que está a sufrir o Monte Panda? Estáse a tramitar o expediente de recuperación, unha vez que este completo con todos os informes, daráse conta ao Pleno. Como se vai asignar o convenio regulador da subvención nominativa da Cofradía de Pescadores de Espasante? O convenio da Cofradía de Pescadores de Espasante asinouse esta mañá. Unha vez que se realizaron todos os trámites, se solicitaron as autorizacións da Comunidade Autónoma según os informes de intervención e secretaría. Houve que esperar a contestación da Xunta para dar este tipo de subvención. Que solución? Bueno, firmamos un convenio por 25.000 euros este ano, esta mañá. Que solución vai dar ás asociacións culturais, dado que de non concederles unha subvención van desaparecer, e se pretende que desaparezcan, para nada. Vamos a intentar que todas as asociacións culturais teñan unha axuda económica e, por suposto, nin pretendemos nin queremos que desaparezcan as asociacións culturais. Que trámites teñen que facer os veciños de Loiba para poder acceder ás súas fincas despois de que a Diputación executase beirarrúas na súa estrada? Deben reclamar á Diputación, poden presentar os escritos no Concello para remitilo logo aos servicios técnicos de Diputación. De todas formas, se hai algún veciño que teña unha situación des, como xa houve, moitos veciños han falado comigo por esta situación. Si sabe de algún veciño, que mo fale e ya todos tramite. onde están as aceras, notase que vostede non vai moito. En Diputación. Porque o parque acuático da Ortigueira non se abre e Cariño conta con os xogos de auga e unhas colchonetas. Tamén foi contestada a pregunta, a actividade que se fixo en Cariño é totalmente diferente á do noso parque. Tamén tivemos unha actividade parecida á de Cariño con colchonetas de agua os días 2 e 3 de agosto. Pero nada que ver con o parque acuático, onde non é posible facer un control de aforo e garantir que se adoten as medidas de seguridade impostas polo COVID. Cando lle vai a dar unha solución definitiva ao parque de San Roque? Aquí hai que licitar a redacción do proxecto técnico, que é bastante complexo, e unha vez que se sepa o importe das obras, buscarase o financiamento adecuado. Cando se van a limpar as beirarrúas de Loiba, San Adrián, Mera, San Claudio e Senra, moitas xa se limparon e outras estarán en proceso. Como é posible que Ortigueira teña só 2 socorristas e concellos con menos poboación teñen a plantilla completa? Aquí realizouse o proceso de selección, publicáronse na sede electrónica as bases e convocatoria e presentáronse a oferta xenérica na oficina de INEM das Pontes. Somente se presentaron 2 candidatos que aceptaron. Pode que outros concellos teñan a plantilla completa, pero aquí tamén hai outros concellos que non tiveron socorristas, ningún, ou que únicamente tiveron un. Nosotros tuvemos 2. Nos aí non podemos facer nada. Solicitamos a oferta, enviáronos do INEM esas persoas. Cando vai incorporarse o Concelleiro de Deportes á súa concellería e se está teletraballando? O Concelleiro de Deportes non ten dedicación exclusiva nin parcial. Polo tanto, tampouco entendo a súa pregunta se está teletraballando, esa é unha situación personal del. Non, teletraballando por suposto, ca súa concellería, entendo, a miña vida personal. Señora Rego, escoite, por favor, teña educación. Por suposto que está en contacto co Departamento de Deportes en todo momento e co Departamento do Festival Internacional Mundo Celta no momento. Todo o que ve, tanto de Deportes como do Festival Internacional Mundo Celta, o coordina, organiza e o xestiona Ángel Novas. Sí. En principio, a enerxía eólica mariña vai afectar o Ortegal. Que opina o Grupo de Goberno da súa implantación? En principio, nós non estamos en contra dos parques eólicos marítimos, pero teñen que estar debidamente regulados e, por suposto, se algo afecta negativamente ao noso Concello, faremos as alegacións e a defensa que corresponde. Sabe como está a pista de Chaelo? Por suposto, sei como está. De feito, xa foron os técnicos a vela para facer unha valoración da solución. En principio, non é que se fixera mal a escollera,
senón que cedeu o terreo por outro lado, según os técnicos do Concello, que saben máis que vostede, máis que a mí. Pregunta a concelleira Ana Franco Martínez. Con respecto ao escrito da resposta da Valedora do Pobo ao acordo plenario do 5 de maio de 2021 referente á adopción de diversas medidas para responder á problemática do lobo, si se obtivo algunha información referente ao retraso das axudas aos perxudicados polo lobo e si se remeteu á Valedora. Non, o que fixo constar o Concello no seu escrito é que o propio procedimento para a concesión das axudas xa implica un plazo longo para que os perxudicados reciban efectivamente esas axudas e que hai queixas ao respecto. Eso foi o que se transmiteu. Pregunta cal é o problema que existe no Monte Panda, concretamente na finca Bustelo, e cal é a solución. Contestouse anteriormente a concelleira Isabel Rey. Por parte do Partido Popular, portavoz de Valentín Carrín Condevila, pregunta si é coñecedor do estado e situación do Monte Panda 2, sito na parroquia de Devesos. Son coñecedor de que hai problemas no monte e que estamos a facer os trámites para esclarecer a situación. Pero estes problemas non son recentes, senón que remontan a moitos anos antes. Pregunta si se pode promover un deslinde das parcelas que pertencen ao dito monte aportando a documentación que obra no poder dos veciños. O deslinde do monte é competencia da Comunidade Autónoma de Galicia. Están fora do inventario municipal as fincas desta zona que xudicialmente ganaron os veciños. Polo que se me informou, xa que isto é anterior ao noso goberno, o Pleno tomou coñecemento das sentencias e deuse traslado ao rexistro de propiedade para os efectos oportunos. O Monte Panda consta no inventario municipal? Sí. Expulsáronse os veciños sin consenso algún destas parcelas por parte do Concello? Non. Estás a invadir propiedade municipal sin que se tomen medidas e hai arrendatarios sen procedimento legal. Estás a estudiar se realmente se está dando esa situación. Poderían contestar a solicitude presentada por uns veciños o día 3 de diciembre de 2020 referente a que o Concello comunique ao propietario da vivenda anexa á súa que puxese fin ao mal estado da mesma. Estás a tramitar o expediente de ruína. Os técnicos informarán se procederá demoler ou realizar traballos de conservación. De todas formas, para declararla en ruína hai que tramitar un expediente contradictorio e ten que darse uns requisitos que serán os técnicos o que les digan se se dan ou non se dan. Que cifra de período medio de pago se remiteu ao Ministerio de Facenda data 12-13 de maio de 2021? Non teño o dato aquí, se quero no seguinte pleno lle podo decir este período medio de pago é o seguinte, non teño ese dato. Pero dese conta de que levamos 2 meses, Bueno, comunico yo comprobo mañá e olvido se me metelo aquí, comprobo mañá e digo. Comprobo porque levo 2 meses esperando. Enviouse, de todas formas pode pedirlo, pode pedir os períodos medio de pago e as actas de arqueo si Pero quero. podo preguntar, non? Enviouse un informe ao Ministerio de Facenda en data 12 ou 13 de maio de 2021 referente á saída do plan de axuste no que o Concello afirma que amortizou totalmente a débeda con carga a fondos propios. Creo que este tema xa está debatido nos plenos extraordinarios que vostedes solicitaron, xa se informou de xeito detallado a documentación que se enviou ao Ministerio. Porque non facilitou, porque non lle facilitou o Grupo Popular o informe remitido ao Ministerio de Facenda de data 12-13 de maio referente á saída do plan de axuste pese a haber solicitado toda a documentación obrante no expediente. Sin embargo, a outros grupos, sí, me preguntan. Estou convencido de que se lles facilitou toda a información disponible en ese momento. Aquí non se oculta nada, señor Valentín. Negaron o acceso a dito informe ao Grupo Popular? Rotundamente non. Bueno, preguntas realizadas por doña Ana Franco, presentadas por escrito antes do pleno. Cando teñen previsto firmar o convenio das Promor, acercámonos ao final de ano, esta asociación segue sen esperar eso. Firmouse esta mañá por 70.000 euros. Levou tempo porque o que se fixo foi poñer en contacto os técnicos do Concello cos asesores económicos da entidade das Promor. Deronlle todas as voltas que consideran necesarias e por parte do Concello esperamos o que foi necesario para que eles foran consensuando que tipo de convenio tiña que ser e que axuda que tiñan que cumplir para que despois non tuveran que devolver eses cargos que lles demos. Viñeron pola mañá, firmamos o convenio, saliron conformes co convenio e nada, agora pagarles e adiante, están satisfeitos con isto que acordamos, ¿no? Igual que a cofradía tamén.
Fai uns meses pedimos que se limpara o camiño real en Barbeita para que os rapaces puderan ir por ese camiño a parada do bus escolar. Ademais, o goberno comprometeuse a botarlle a Zahorra para facelo máis transitable nos meses de inverno. É certo que o camiño que se limpiou, pero non se lle botou a Zahorra prometida polo goberno. Cando teñen previsto botarlle a Zahorra ese camiño, bueno, esta obra, dime, o que a pregunta que sabe, vostede sabe que está contratada desde fai máis dun mes a unha empresa local e o que lle pedimos é que execute canto antes. Pero bueno, ten a empresa, tería máis traballo, pero iso ten pendiente e hai máis dun mes que se contratou ese traballo. Cando teñen pensado comenzar a confección do Plan Xeral de Ordenación Municipal, bueno, pois unha vez que este resolto o contrato anterior, para o que é necesario un informe técnico, iniciarán os trámites para a nova contratación para que haberá que redactar os correspondentes pregos. Eu, cando se incorpore a arquitecta, e tamén o mismo que o tema do plan de modificación da preguiza, pois tamén é das primeiras cousas que ten que facer a arquitecta. Agora, como saben, temos unha arquitecta técnica que nestes temas, pois non, digamos que non se mete, non ten outro traballo que é a súa responsabilidade. Cando se vai a poder amañar a pista en San Adrián de Veiga, esta pista está incluída nun POS, a pista que vai de Pena de Vilar Pereira hacia a Capelá de San Andrés está incluída nun POS e está pendiente de execución, non? Está pendiente de unhas determinadas autorizacións sectoriais, incluyen estas e máis outras, que son a veces interseccións hacia outro tipo de carreteras de Diputación ou doutra. E o tramo que vai desde esta pista a Xunín, que é o que supostamente o transporte escolar se nega a subir hasta a súa casa, non é debido ao mal estado da pista, senón que aí non se solicitou a parada de transporte escolar para Xunín. Tratouse o tema no Consello Escolar, tanto a directora como os profesores non sabían nada. Isto é o que nos comentan dentro do colexio. De todas formas, isto xa o falara que a directora do colexio, repiteu máis ou menos isto mismo, é un tema de Consello Escolar, o concelleiro Juan Cao como Concelleiro de Cultura é o representante do Consello Escolar, e aí volverase a tratar outra vez. Nós, por parte do Concello, o que vamos a facer é preparar a pista para que poida ser máis transitable, non só para eso, senón para outras cousas tamén, pero bueno, unha actuación sinxela ao comenzo, e despois iremos, bueno, que a familia, pois, que se queda, que pois, incluiremos esta pista no que é o POS, pero por parte da dirección do centro, o que nos transmiten é isto, que non se solicitou eso. Eu non sei como funciona o tema do transporte de autobús. Eu creo que esa zona, un autobús ali, é difícil que vaya. Tamén sei que hai zonas de Ortigueira que non vai autobús e vai un taxi. Bueno, non sei como queren facer ese tema de educación. Si me permite... Sí, espere, que vou acabar. Como está a situación de disfrute das vacacións do persoal de axuda a domicilio? Se están a disfrutalas en tempo e en forma? Bueno, vanas dis están disfrutándoas, había períodos atrasados e ainda non se acabou na súa totalidade. Vámoslo facendo en acordo con todas as traballadoras de axuda a domicilio, como se vai podendo, pero bueno, estáse actualizando toda esa situación. No Concello de Ortigueira seguimos en poder reciclar aceite doméstico e cando se vai a solucionar este problema que temos que facer os veciños do Concello co aceite doméstico. Tamén está o Concelleiro en trámites e co secretario tamén coa empresa que vai realizar a recollida para que nos poña aquí contenedores igual que noutros concellos. Pero bueno, por parte do secretario que nos informa que os sistemas de recollida que ten que levar un tipo de regulación, que ten que haber unha compensación económica, bueno, que non é chamar para que veñan a recoller, é o que nos dice o secretario, bueno, e nós temos que escoitarlo. Que xestións se fixeron para a solución do problema de casas en ruína no lugar de Cancelo, na parroquia de Cuíña. Recordamos que esta casa que está pegada a outras e que os veciños levan reclamando unha solución a este problema desde hai tempo. Bueno, tamén se contestou anteriormente esta pregunta a Valentín. Realizáronse con medios de concello o que é a limpeza sentada das paredes co fin de evitar un posible derrumbe. Fixo o expediente de declaración de ruína e o que teñen que facer é redactar o proxecto de demolición
e o herdeiro ou herdeiros ou que enseñan os donos da casa pois facerse cargo dos gastos, non queda outro. Xa fai, bueno, casas dese tipo en Ortigueira temos un montón e aquí na zona do Ponto pois moitas máis en proporción. Xa fai uns meses que se aprobaron as axudas deportistas deste concello. Cal é o motivo? Porque nos pagaron estas axudas e cando temos previsto pagadas. Tamén foi contestado anteriormente, non se pagaron porque segundo informes de intervención a documentación non estaba correcta en canto o informe de intervención sexa favorable xa do orden de pago. Pregunta se a pista polideportiva da parroquia de Santiago de Mera, así como o campo de fútbol e pista polideportiva anexa na parroquia de San Adrián de Veiga, di que está nun estado de abandono lamentable. Estas instalacións deportivas son de competencia municipal. Que temos pensado facer con elas? Consideramos que non está en estado de abandono e o Concello irá facendo o seu mantenimento na medida das posibilidades. De feito, na de San Adrián de Veiga hai un apiario e hai un proxecto no que se pretende facer ali bueno, sí, claro. Claro, lo normal. Pretendese facer como un aula, con árboles frutais e eso, a ver se metemos o post deste ano. Olivos. Íbamos a meter o ano pasado e non se foi. Ya estamos con los olivos. Se va a quitar. Bueno, eu pidolles, poden ter un pouquiño de... Pero fale Xa, con de respeto, propiedade sí. e... Pero pode guardar silencio, Valentín. Sí, Vou pode. guardarnos. Moi ben. No pasado mes de maio, aprobouse en pleno unha moción para habilitar zonas de carga de madeira, así como viradeiros para os vehículos de gran tonelaxe en zonas cercanas aos montes. Que xestión se levan a cabo, se levan feitos sobre este tema. Como saben ben, mentres estemos no plan de axuste, non podemos realizar investimentos que non estén financiados por outras administracións, nin prestar novos servizos. As aceras da avenida Escola de Gaitas, a altura da sucursal da banca, están en moi mal estado e supoñen un grave peligro para os viandantes. Cando teñen pensado poñerse unha solución a este problema? Bueno, vamos facendo pequenas reparacións con persoal de Concello, inda que intentaremos meter unha reparación máis integral, se pode ser con cargo a remanente de tesorería, se non é posible con cargo ao POS. É unha obra importante, a idea nosa, xa falamos ano pasado, é metela si se pode a remanente de tesorería, por ser máis rápido que o POS, temos os cartos aí para gastar. Temos remanente, antes non había. Na parroquia de Devesos, veciño do lugar do Iglesario, comentáronos de que en determinadas épocas do ano non reciben con eficacia a señal de televisión e non poden ver a totalidade dos canales. Que teñen pensado facer o goberno para solucionar este problema? Cada vez que isto pasa, o Concello avisa á empresa que leva o mantenimento do repetidor e solucionase o problema, pero non somente en Devesos, senón todos os repetidores do Concello. Unha empresa que se dedica a eso, nosotros aí por parte do Concello, o que temos é o suministro eléctrico. Despois hai unha empresa que se encarga dese tema. Suelen vir bastante rápido, pero os fallos son bastante frecuentes, ¿no? en algunos canales. Pero bueno, a resposta por parte do Concello é rápida, é dicir, chaman e nosotros chamamos rapidamente. Pero non é competencia, como se falou nunha ocasión, non é competencia do Concello nin é un tema do Concello. Nosotros o único que temos neses repetidores é o suministro eléctrico, o resto non é noso. Por a miña parte, en resposta non teño nada e agora vamos a tomar nota das preguntas para o próximo tema. Empezo por ruegos ou por preguntas? Sempre por ruegos, Isabel. Moi ben, que non quedou aclarado nunca. Bueno, eu, como a sempre, vou seguir rogando por haber xa a ordenanza número 15 xa paso de que vostede a convoque nun pleno. Entonces xa non me vou deixar. A ver se algún día, como non yo digo, se lle ven a imaginación e a convoque. Rogo que se respeten todos os acuerdos plenarios. Rogo que as sesións plenarias sea convocada segundo o acordado, é dicir, previa consulta cos voceiros, que nunca se fai. Rogo que non se lle poñan trabas aos concelleiros para recibir a información que solicitan, como nos está a pasar. E agora, rógolle, porque acaba de decir, rógolle que unha vez que Aspromor deposite o aval, que ten 15 días, vostede, para facer o anticipo do 90%. Rógolle que o cumpla. Ou estar
día tras día pendiente diso. E además tamén lle rogo que non lle bote as culpas a Aspromor. Como ben dixo en outros plenos, Aspromor presentou a documentación e esperou pola resposta do Concello un mes e pico. E nun mes e pico o Concello de Ortigueira non moveu un papel. Rogo que instale dunha vez por todas, se dixo a compañera Ana Franco, vostede non vai moito por Loiba. Aquilo, sendo unha zona de turismo, como foi que este ano estuveron cerca de 35 caravanas todos os días, aquilo pasar de un chiringuito ao outro é como unha mina antipersonas, casi traducido. Os veciños están a sufrir nas súas dependencias, tamén están todos sendo un tipo de basurero incontrolado. Por favor, levo yo solicitado xa desde hai moito tempo que intente sacar algunha partida presupuestaria e deixémonos de olivos e deixémonos desas cousas que é moito máis importante. E teño que volver a facerlle outro rogo que xa lle fixe máis veces, xa na outra legislatura. Mire, rógolle que avise aos seus concelleiros de que están dando unha mala imaxe cando esteñan utilizando os seus coches municipais para fines personais. Non é unha boa imagen. Eu se vexo o concelleiro tomando un café pola mañá, vai para o seu posto de traballo, non teño nada que dicir. Agora que teña o coche municipal nun bar a certas horas, usted, que é respeto institucional, a mí non me parece ético que quere que lle diga. Porque de sobra está demostrado que non se está tratando temas que afecten a veciños nin temas municipais. Xa lle dixen, outra vez, levo lle dito creo que 2 veces, o mismo que xa lle dixe que houbera que ter cuidado cas persoas que circulan dentro de ese coche. Por outro lado, non, de ruegos xa acabei. De ruegos xa acabei, creo. Sí, de ruegos xa acabei, señor Nunes. Mire, voulle volver a facer a pregunta número 16, o que me fai sospeitar que usted non me quere contestar. A pregunta 16 era, cal é, voulle a repetir coa miña voz fuerte que teño, cal é a actividade que realiza unha determinada traballadora municipal que ata a crisis do COVID-19 tiña unha función que era a apertura dun centro social deste concello. Cando, sen embargo, teño entendido que esa persoa tiña que estar no servicio de axuda a domicilio. Sabe perfectamente do que yo digo, que eu a vostede conocemos dai moito tempo. Non me quere contestar? Bueno, pois contestará na seguinte, se teño suerte. Bueno, seguimos. Como está a reclamación do seguro do siniestro do parque despasante? Acórdase aquel das barandillas, pois para a próxima tráigano. Mire, eu doulle tempo, 2 meses. Cando pensa reparar a pista do monte comunal de Loira e a ver se non me di cando poidamos? Porque esa resposta xa sei. Cando vai volver a recordarlle ao xefe de demarcación de costas, porque sabe que usted empeorou o estado das casetas de Furnas. Ten que ser máis insistente, señor Muras, porque o estado das casetas de Furnas, todos os viandantes e todos os turistas e todas as 35 caravanas que estuveron continuamente estuveron vendo ese paisaje. Para cando os baños e duchas na zona dos acantilados. E dixo a señora Franco que ou se me pasou ou non dixo. Espero que non se lle pague á empresa hidrolavadora que fixo esa chapuzada na Alameda, concretamente. As fotos están á vista. É dicir, pasaron a hidrolavadora e iso quedou todo, eu non sei se a viron, pero iso dá pena velo como está. Xa me dixo que como iban os trámites da demarcación de costas, entón xa non lle vou facer. Cando pensa solucionar o problema das aceras en Mera? Díxome que tan pronto sea posible, isto creo que xa van 5 meses. Estou á espera. Cando pensa rozar o acceso á ponte, porque a ponte é espasante, que as barandillas e as escaleiras xa non se ven, xa non se ven coa maleza que está.
Como está o informe de intervención referente ás probas de selectividade? Sabrá que seguimos como morosos no Concello de Viveiro. En que situación está a piscina do Salgueiro? Que tamén hai uns meses que non sabemos máis nada dela, pero a situación é a mesma. Xa sei, tan pronto se pode. Cando pensa desbrozar os accesos das casas rurais, que este ano, setembro, sigue sendo temporada alta e xa é prácticamente intransitable por todas elas, aparte de todas as pistas que están tamén sin acceso. E aparte, non é entendible que tendo dous tratores contratando unha empresa externa esteñan as pistas do Ortigueira en estado de tan abandono como nunca estuvera. Bueno, e despois o despasante dime que por que non se recolle o lixo no Porto de Espasarte, que é un dos maiores núcleos do Concello de Ortigueira, e teñen que intentar que o camión da basura non verta, porque menos mal que agora hai uns barrendeiros e botanlle a lixía, pero cando deixen de haber os barrendeiros non vai haber a lixía, o sea, eso estuveron sufrindo. Non se jubilar os barrendeiros. No, perdone, este non interrumpe, ou este pode, eu non. Quero dicir que toda esta xente e estes turistas que estuveron cando era a carga da basura tiñan que ir con mascarilla porque era vergonzoso. De outra forma, xa que estamos, xa sei que se recollen no mellor banco do mundo e ven virar o Picón. O normal é que cando veña virar o Picón tamén recolla o contenedor que está ali, porque están todas as casas habitadas e hai 4 de turismo rural e non pillan. Non iba a dicir, pero é certo, vira e se va. E sabe usted por que iba detrás do coche do camión da basura? Minto ou non minto? Non, eu son bastante, por iso non gusto, porque eu non son políticamente correcta. E non teño máis nada que dicir de momento. Gracias. Ai, perdón. Acaba de dicir que estaba facendo un expediente de recuperación do Monte Panda. Eu quero saber cando vostede empezou o Concello a iniciar ese expediente de recuperación Monte de Panda, con fecha. Non teño máis preguntas. Sí, bueno, quería facer primeiro unha aclaración en canto ao tema da pista de Suñín, porque, bueno, o problema que teñen ali, xa o ano pasado, os cativos era que o autobús escolar non subía a recolleros, non era un problema de paradas. De feito, este ano foron 2 veces a empresa do autobús hasta ali, se negou a ir a buscar os rapaces. Hoxe empezou o cole, foron a buscar a rapaza maior nun vehículo de 7 prazas, pero o vehículo cando chegou ao colegio se queixaba do estado da pista. Non sería de extrañar que a mellor se cansase de ir por esa pista e de gastar rodas e amortiguadores, porque sabemos todos da que o estado non é bon para ir e transitar por esa pista diariamente 2 veces. Xa dixen que se iba a facer unha actuación, vamos en Zahorra, alisar e de momento. Ben, agradezco. E agora paso a ler os robos, porque sí que había un robo dentro do archivo que enviamos, que era o seguinte: os veciños de Loiva coméntanos a deficiente limpeza existente na zona turística do Banco de Loiva. Como ben é coñecido, este lugar é un dos maiores reclamos turísticos deste concello. Nesta tempada estival encontrábanse moitas ocasións as poucas papeleras existentes repletas de lixo, tardando moitos días en ser vaciadas. Isto provocaba que moitos papeles e envases anduveran polo chan, causando unha mala imaxe para o noso concello. Rogámoslle ao goberno que organice de forma máis eficiente todos estes servizos de limpeza e mantemento, non só no Banco de Loiva, senón tamén noutros puntos de atracción turística. E teño outro rogo, que é que xa se comenzan a ver peregrinos por Ortigueira facendo o Camiño do Mar. Algún deles vai ser algo molesto do noso concello porque non teñen ningún tipo de sinalización, xa que seguían normalmente por aplicacións tipo Wikiloc, que os mandan sempre por carreteras concurridas. Por lo tanto, rogamos que se agilice esa sinalización, que se poña en contacto coa Asociación de Amigos do Camiño do Mar e con persoas deste concello
que coñecen ese percorrido e poden axudar a sinalizalo e que se sinalice canto antes ao seu paso polo noso concello. Isto non require dunha gran inversión, simplemente marcar, sinalizar con flechas amarelas, sobre todo onde estén os cruces, e darlle un pouco de publicidade a esa ruta ao seu paso polo noso concello. Nada máis. Gracias, Ana. Gracias, señor alcalde. Bueno, logo, non dice. A maior brevedade, señor alcalde, poña en marcha o acordado no pleno por maioría e coloque o nome da calle Dr. Francisco Carro de Aguas a esa calle en Espasán. Se aprobou E unha moción. Dígame. E unha moción. Aprobouse unha moción. Señor secretario, díganlle ao señor alcalde que non interrumpa, por favor. Cando vostede poida, intente estas cousas que aprobamos que non sea papel mollado e tal, porque hai veciños que xa lle dixen que querían que isto fora así, e aquí é a casa de todos e os representantes de todos se aprobou por maioría. Outro rógolle que cumpla coa moción aprobada en pleno, con a cal a cofradía despasante cobraría 38.600 euros e Aspromor 70.000. Tamén se aprobou por maioría absoluta en febreiro. E vostede non lles está dando nada. Simplemente recordarlles, señores veciños, que o ano pasado unilateralmente o Concello de Ortigueira non lle deu o que lle estaba establecido porque había acordos plenarios que así o dicían. Por tanto, se lle dá vostede 25.000 euros a cofradía despasante, estálle quitando os cartos que van desde 17.800 hasta eses 25.000. Solamente lle dá 7.000 euros. Por tanto, isto non é echa la bolita, mete por aquí. Le debe usted 38.600 euros, que es lo que le tiene usted que pagar. Aspromor, con 70.000 euros, non lle dá nada, é o seu. Rógolle que cumpla con isto. Pregunta, señor Dani. Por que se non se perimetra a casa que está en Cancelo e que xa trouxen aquí outra ocasión, lle enseñei fotos e tal, porque me dicen que está moi peligrosa. Entón, polo menos, xa que dice vostede que non se pode ou que non sei quan, polo menos que non sea peligrosa para a xente que transita por ali. En Cancelo tamén hai outra casa que non ten visibilidade para sair á carretera. Me dicen que puxeron por registro unha serie de escritos e tal, nadie lles dice absolutamente nada, entón les gustaría pois saber si isto pode ser así. No lugar de Soñín, señora Ana Franco, en San Adrián, hai unha familia que xa lle dixeron aquí, ten 3 fillos e sería adecuado arreglar isto. Se arreglou de transporte, e, claro, van a recoller os cativos, pero aquilo está intransitable, por lo tanto, sería bom que xa non hai moitos nenos no noso concello, por lo menos que non lle quitemos as ganas ás familias de vivir aquí. Por que se lle quita os desayunos do colexio á empresa local que o viña realizando? Vostede se cansou de dicir hoxe que axuda vostede ao comercio local, a xente cada vez traballa máis con nosotros, pero vostede non para de sacarle o traballo á xente de Ortigueira. Non sei se ten vostede unha fixación coas nosas empresas, eu non entendo. Se falou cos veciños afectados polos problemas do Monte Panda. Me gustaría que nos lo dixera. Existen denuncias ao Concello a particulares que están en eses terreos? Existen, ten vostede constancia. Cando se llevan a pagar as becas, axudas aos deportistas, porque me dicen que o concelleiro de Deportes dixolles que en decembro do ano pasado que xa iban a cobrar. Andolles incluso algún correo ou alguna cousa. Por tanto, está claro que non cobraron e queren saber, non? Isto non sei cantos anos levan sin cobrar, pero bueno, bastantes. Se executaron algunhas medidas desas parcelas que lle decía eu antes do Monte Panda. Fixemos alguna apetecida, alguna cousa e demais. Que fan, non se preocupe, que fan estas pedras nese Monte Panda? Dixo vostede que pertenecía ao inventario municipal. Sei, se ven ben, son unhas pedras bastante grandes, non entendemos tampouco nada, e nosotros lle dixen que temos que ser xustos. E xusto significa ser xustos. E nada máis. E iso é para que nos puxeron os votantes aquí. Puxeron para iso, para ser xustos. Perdón, xa comentei. Cal é o período medio de pago
que se envió ao Ministerio de Facenda, señor alcalde. Eu volvo a preguntar aquí porque igual se olvida de chamarme mañá e non mo dice. Por tanto, dentro de 2 meses, a ver se teño suerte. Moitas gracias. Gracias a vostede. Bueno, contestaremos a todas as preguntas no seu terreno e despois... Podemos Sí. falar? No. No. Non se pode falar. Está no público non pode. Despois dicirles que bueno, vas a iniciar ahora en breve as obras en Porto Espasante, no que é Plaza de San Antón, e máis tarde será o Mirador, e máis vais a mellorar a eficiencia enerxética en todo o Porto Espasante, cambiamos para a luz LED. E despois tamén se van a iniciar obras na biblioteca en breve, e aquí tamén na Alameda, alrededor dos árboles e todo. É dicir, que agora nos próximos meses o que pretendemos é sacar toda a obra que se poida, tanto en pistas municipales como en núcleos urbanos, para ter o pobo cara ao verán do ano que ven o mellor posible. No tema de limpeza, sí que temos que mellorar moito por escasez de medios, tanto medios humanos como por ferramenta tamén, por máquinas. No seu momento comprouse unha hidrolimpiadora con cargo ao Fondo de Compensación Ambiental, unha máquina que sí, para zonas pequenas e todos está ben, pero temos que pensar en comprar unha hidrolimpiadora máis grande. Unha máquina máis grande, sabemos que nos costa bastante, o mellor sobre 150.000 euros aproximadamente. Miraremos a ver como podemos facer para poder comprarla, pero ahora mismo é o que necesitamos, unha máquina de alto rendimiento. A que estuvo aquí é unha barredora, suelta agua para que non levante polvo, pero non é o que nosotros necesitamos. Necesitamos unha máquina un pouco máis potente. A pequena está ben para sitios estreitos, pero logo hai que ter unha máquina máis grande. Camión de basura vai vir agora dentro de pouco un segundo camión de basura do Fondo de Compensación Ambiental, máis o brazo de desbrozadora. Bueno, é dicir, que vamos equipando o Concello con todo o que vamos necesitando. E económicamente tamén vamos ben, moi ben. Tanto en período medio de pago como no resto. E nada, en breve estamos xa empezando a preparar o presuposto para o ano que ven e xa vayan facendo, ir facendo as vosas aportacións e as vosas cousas para as cousas que vos gustaría que se incluíran. Incluirase aquilo que sexa de beneficio para todos os veciños e veciñas e que sea consensuado por todos. E nada máis, moitas gracias a todos. Gracias a